Para o candidato do BNG en Pontevedra, entre os discursos defendidos nesta campaña electoral polo Partido Popular e o Partido Socialista, hai numerosas coincidencias. Enorme e sorprendente coincidencia de discurso entre as demais listas, nomeadamente entre o PSOE e o PP, non? Cando falan, diferenciase pola voz, pero cando poñen as cousas por escrito, a maioría das veces resulta imposible distinguilos. A apertura do tráfico da avenida Raíña Vitoria, a insistencia na redacción dun novo pexón ou a oposición aos lombos son algunhas das coincidencias que Miguel Anxo Fernández Lores detectou nos postulados populares e socialistas. Percibo que as coincidencias son asombrosas e eu diría que é unha obsesión contra Lores e o modelo Pontevedra, tanto urbano como rural. Incluso, nalgúns debates, resultaban totalmente intercambiables, co mesmo discurso, nunha, que vamos a chamar, nunha pinza destructiva contra Lores e contra o modelo. Fernández Lores destacou tamén o bo ambiente e a receptividade que asegurou están a percibir nos actos do BNG sobre a súa candidatura. Por iso volveu a apelar de cara a este 28 de maio os que lle queren a Pontevedra. Nin un paso atrás e eu volvo a insistir, chamo a todos os que lle queren a esta ciudad e que están de acordo coa evolución que experimentou nos últimos anos, que non deixen un voto atrás, que vayan a votar ao BNG, porque efectivamente hai ese risco real que desde logo hasta este mandato eu non o tiña percibido.